Señoras e señores, moi boas noites, benvidos a Chave. Imos falar dunha parte do proceso electoral que xa está, estamos nas portas. Saben que o próximo 13 de xuño se celebran eleccións municipais e europeas, tamén se celebran eleccións autonómicas nas comunidades non históricas. Estamos de novos nun proceso electoral. E adiantándonos un pouco no tempo, cando nos vayamos acercando ao comezo da campaña e, sobre todo, o día 13 de xuño, o día das votacións, estará en primeiro plano o papel das enquisas, os pronósticos que se vayan facer sobre quen vai gañar estas eleccións, quen será alcalde de tal sitio, quen será alcalde de tal outro, quen vai entrar no Parlamento Europeo. E haberá os problemas, os fallos que hai, cos que digan vai pasar tal cousa e pasará, a mellor, non exactamente eso exactamente, en fin. Entonces, estaremos tras a voltas. Por que minten as enquisas? Por que se nos engaña? Incluso, por que facemos enquisas? Pois deste asunto que nos pillará na actualidade dentro de unhas cuantas semanas, imos xa intentar aclararnos algo para que cando chegue daquela teñamos unha idea mellor formada. E para eso temos convocado esta noite a 4 persoas que nos poden aclarar bastante o que pasa coas enquisas. Olles presentando, nos acompaña Gabriel Vázquez, ele é director de Sondaxe. Sondaxe é unha empresa do Grupo Voce, un instituto de opinión. Por exemplo, en materia política, Sondaxe vostedes fizeron un esforzo especial nas pasadas eleccións autonómicas, que non había precedentes, creo, se me corrixera vostede, que era publicaba unha enquisa diaria de evolución de voto. Bueno, boas noites, don Gabriel. Hola, boas noites. Iso foi a primeira vez que se fixo, non? A nivel europeo, en un medio de comunicación periódico, si foi a primeira vez que se fixo en Estados Unidos. Xa levaban facendo este tipo de experiencia ou de técnica que chamada tracking, seguimento, en unha palabra, que aquí bautizouse como barómetro, pero realmente un seguimento diario, e foi ese esforzo que se fixo a través da Voz de Galicia e Sondaxe a publicar diariamente a evolución do que foi a campaña, bueno, os últimos días antes das autonómicas. Acertaron? Creo que sí. Sí? Cal é o principal problema que ten un analista? O señor que lle fan pregunta, usted quen vai votar, ou quen votou? Vota o partido A e engaña, minte e di outro partido, ou o que non lle contesta? O analista, respondendo especificamente a túa pregunta, sería o non sabe ou non contesta. O que pasa é que nunha investigación de tipo político, unha sondaxe electoral, hai moitos máis componentes, non? Porque está o diseño propio da investigación, está o traballo de campo, está a recollida, está a tabulación, hai moitos pasos e todos requiren a súa precisión. Pero, bueno, respondendo concretamente na análise, o principal problema no que atopamos os institutos é a hora de tratar a abstención e calcular a participación. O non sabe, non contesta, pero xa non só nas sondaxes de tipo político, o non sabe, non contesta é sempre unha incógnita en calquer estudio de tipo sociolóxico. Bueno, tiene máis puntos, pero deixámonos para despois. Moitísimas gracias por acompañarnos. Tamén nos acompaña un home polifacético como é José Antonio Perozo. Moi boas noites. Hola, boas noites. Você é escritor, xornalista, actualmente é o director da editorial Irindo, e você tamén foi director de comunicación de distintas campañas electorais, non? Podemos dicir que é polifacético, non? Sí, home, sí, consentímolo. Vamos a ver, para un partido, nunha campaña electoral, valen para algo, son de utilidade os sondeos de opinión? Bueno, deberan de ser útiles. E digo deberan de ser útiles porque de alguna maneira te van reflexando ou reflexan unos determinados sentimentos, comportamentos do electorado. Pero eu creo que no fondo non son realmente útiles. E non son realmente útiles porque case sempre o prisma do político non se axusta en campaña á realidade do que está pasando no momento. É dicir, o líder de unha canda que dirixe a campaña por regla xeral está tan convencido de que vai ganar, e ademais necesita estar convencido de que vai ganar, que a sondaxe, se lle dá ben, extraordinario. Claro. Se lle dá mal, non vale. O cal é un evidentemente erro. Evidentemente, estos, por regla xeral, se o equipo está bien estructurado, se o equipo funciona, ao equipo si lle vale, porque o equipo lle permite correxir, lle permite saber un pouco por onde van os tiros. Por regla xeral, sempre hai nas campañas hai sondaxes interesadas,
e sondaxes internas que a veces funcionan, non? E entón se valoran unhas e outras, se comparan unhas e outras, e sí, son relativamente útiles. E digo relativamente útiles porque últimamente estamos instalados, e logo podremos falar deso, estamos instalados no fracaso da campaña, no fracaso da enquisa. E creo que isto fai desconfiar, polo menos nos últimos tempos, fixo desconfiar bastante os líderes e, sobre todo, os guiadores de campaña respecto do que está sucedendo ou ten que suceder. Deberan de ser útiles, por eso digo, deberan de ser útiles. Non sempre o son, pois, sobre todo, por o elemento factor de dirixismo e o convencemento de que o líder sempre vai gañar o seu propósito, e por ese outro factor no cual existe unha certa desconfianza do que realmente está sucedendo fora, que moitas veces as campañas ten moitos elementos que inciden no que se ten que facer no día a día. As campañas, en contra do que se pudiera pensar, non están perfectamente planificadas, sino que as campañas teñen unha planificación se improvisa máis sobre a marcha, se improvisa sobre a marcha, e moitas veces estas improvisacións son consecuencia indirecta das sondaxes. Claro. Pero, vamos, utilidade teñen seguramente máis as que se fan na reflexión cando non estamos en plena campaña, é dicir, teñen utilidade pois estas sondaxes que se fan trimestralmente, que non están no tempo da campaña, a veces esas teñen moita máis utilidade que teñen realmente as propias sondaxes de campaña. No que falaba o director de sondaxe na última campaña electoral na que eu participei, pois veíamos claramente, os que estábamos analizando, que aquelo que publicaba a Voz de Galicia día a día se podía corresponder perfectamente con un sentimento do que estaba a suceder na rúa. Sin embargo, podo decir que na campaña na que eu estaba, que era a do PSOE, bueno, pois se tiña moi pouca, se pensaba incluso que estaba manipulada, que era que había unha pretensión de levar ao electorado hacia un determinado camiño e tal. E, bueno, si éramos fríos, e eu creo que algunos elementos nos mantiñamos fríos, a cabeza fría nese momento que manteñamos fría, nos dábamos perfectamente conta de que realmente se estaban aproximando bastante á realidade do que podía suceder e que efectivamente aconteceu o día da votación das urnas. Moitísimas gracias por acompañarnos. Eduardo Rego é presidente do Colexio de Sociólogos de Galicia, ele é profesor de Socioloxía na Universidade da Coruña. Eu non sei preguntarlle casi que se os sociólogos son os malos desta película, pero non sei se a veces parece que lles toca xogar con esa, non? Sí, boas noites. Sí, parece ás veces que nos toca ser os malos. O que pasa que na pregunta que se fai, son útiles as enquisas? Eu penso que en primeiro lugar había que matizar máis e dicir son útiles para quen? Para quen? Claro. Perozo, na intervención que fixo fai un momento, especificaba claramente como podían ser de sumo interés para os membros do equipo asesor do candidato, en ese sentido, ter a posibilidade de modificar a estrategia, aínda que o tempo, en todo caso, fose limitado, pero pode darse a circunstancia de que un non quera recoñecer a persoa de quen depende esa modificación, non quera recoñecer o feito que se está producindo, non? Mire unha cousa, o caso máis paradigmático dos últimos tempos, de desviación dos resultados con respecto aos pronósticos foron nas eleccións do 96, nas xerais, nas que gañou Aznar, non? Nos días anteriores houve algúns estudios que falaban de 11 puntos de diferencia entre o PP e o PSOE, ao final foi, teño que apuntar, 1,4. Entre 11 e 1,4 é unha diferencia, un margen de error moi grande, non? Estos errores son típicos de España, un pouco se sabe que hai unha explicación así un pouco burda, é que hai unha moita picaresca e a xente non contesta o que realmente pensa. Ou isto é un fenómeno que se pode producir en Suecia e en Estados Unidos e en calquer lado? Sí, bueno, eu penso que é un fenómeno que se pode producir en calquer lado, non? Para que estes fenómenos se producen en momentos determinados habería que pensar cales son as causas e as razóns que poden explicar isto. Despois das eleccións e dese fracaso en canto á determinación da magnitude dos resultados, non en canto a tendencias, porque efectivamente o que sinalaban todas as enquisas no que se refire ás tendencias era que o PSOE iba a baixar
e que o PP iba a subir, non? No que se equivocaron foi na magnitude deso. Por certo, que se equivocaron dun xeito bastante generalizado, sobre todo, ¿no? Sí, generalizado. Todos los institutos. Sí, bueno, a veces... No sé si puede ser un... leín algunhas cousas ao respecto a explicacións que se deron despois, non? Recordo un artículo de Ignacio Verde de Moscopia que explicaba un pouco isto. Empezou a falarse do fenómeno do voto oculto ao PSOE, que parece ser que non se había detectado en outras ocasións, non? Entón, quizá hai que interpretarlo dentro dun contexto político determinado, que era un contexto político no que existía un clima de crispación bastante elevado, e que ese clima de crispación pudo dar lugar a que unha parte importante do electorado non se atrevera a manifestar o seu voto. Moitas gracias por acompañarnos. Gracias a vos. Xavier Navaza é xornalista e un dos colonistas importantes do país na súa sección correspondente en Galicia, no Correo Galego, é unha das máis seguidas da vida política. Moi boas noites, don Xavier, como está? Hola, boas noites. Vostede cree que unha polémica tamén que se acercará nas eleccións? Cando publicamos os sondeos, os medios están influindo no voto. Vostede cree que saber esos datos, esos pronósticos, influyen, cambian os comportamentos electorais? Ou, bueno, aquí cada un aplica o conto según como lle foi na feira? Tanto como cambiar así a niveles profundos os comportamentos electorais da xente, non creo. O que hai é unha interrelación entre os líderes políticos por un lado, ou dirixentes políticos, e os líderes da opinión por outro, que é un dos elementos aos que aspira un periodismo con ganas de influir na sociedade na que se desenvolve. Conforme foi madurando o país no proceso democrático ata hoxe, dicir, foronse producindo cambios cualitativos. Antes, nos primeiros anos da transición democrática, apenas se opinaba nos medios de comunicación. Pouco a pouco foi se evolucionando hacia periódicos, emisoras, etc., en donde a opinión foi reforzándose cada vez máis. Bueno, a aspiración, non sei, acordades vos daquel concepto xa vello da comunicación de masas, que era o feedback, que era ese proceso de retroalimentación, a alimentación mutua entre os políticos e os medios de comunicación de masas entre sí. O medio de comunicación influe seguramente introducindo elementos de debate, de xuicios ideolóxicos, políticos, culturais, etc., que o líder político nun momento pode coller ou non, pero que con moitísima frecuencia recolle e logo traslada aos seus ámbitos de actuación, e de alguna maneira se vai creando pois un clima que de alguna maneira pode ir influindo no electorado. De todas as maneiras, o electorado, Gabriel supoño que o saberá, e Eduardo, sobre todo, como estudiosos da cuestión, é difícil de mover, é dicir, de tarde en tarde hai eses movimentos pendulares, non, que se dan así, e as variacións son mínimas, posiblemente o fracaso na detección do resultado das últimas eleccións xerais pois se debeu a que se esperaba un movimento pendular de non sei cantos grados e foi de apenas un... O que sí que é certo que as enquisas políticas se converteron nun elemento xornalístico. Eso forma parte xa da forma de traballar dos medios, non? Sí, bueno, dos medios que dispoñen de capital, de caudal económico para realizalos, porque se non estamos falando de intentos ou aproximacións que non chegan a... Eu creo que as enquisas sirven sobre todo as organizacións políticas que se presentan diante do electorado, pero sobre todo para consumo interno. E a partir de aí trasladar hacia fora o que poda ser a acción dos seus axentes. Participen cando queiran xa, non? Que tamén influyen, teñen unha determinada influencia na sociedade as enquisas. O que pasa é que ao mellor se lle deu máis importancia esa influencia do que realmente ten. Porque eu estou convencido que o fracaso famoso das eleccións do 96, fracaso famoso dos institutos de opinión, foi debido a que se intentou unha utilización dos institutos de opinión. Estou convencido de que hubo un certo dirixismo, pero todos sabemos que as enquisas son, e Gabriel pode falar deso, non? Defenderlo ou non, son maquillables.
O sea, se poden maquear. E como se poden maquear? Pois se poden maquear en función de unos vectores de interés por cada un do que se quere mostrar. E creo, estou convencido que na campaña do 96, bueno, a campaña, nos previos á campaña do 96, todo aquel barbordo que había, todo aquel ruido informativo, porque foi un ruido informativo tremendo, no cual as enquisas tiveron unha parte moi importante de sustento para que se producira ese ruido. É dicir, eu creo que en gran medida o fracaso das enquisas nese momento se produxo, eu creo, por ese dirixismo que pudo existir, porque todos sabemos un pouco que en función de como se fagan as preguntas, en función de como se elixa o cuestionario e en función de como se dirixa o asunto, podemos chegar a unha determinada conclusión. Coñecemos que foron, vamos, todos sabemos, todos temos ao mellor algunha anécdota ou algunha experiencia de en algún momento determinado como se maqueou unha determinada enquisa para ofrecer unha imaxe pública que nos vai sustentar logo un tipo de información que nos vai permitir logo crear un determinado ambiente. E iso eu creo que foi o gran problema que penso eu, como analista dende fora, como mirándolo como comentarista político, como comentarista de ver a actualidade, creo que aí hubo... Naquel momento, previo ás eleccións xerais do 96, ademais, os grandes grupos de comunicación de España estaban metidos, enzarzados entre sí nunha loita casi polo poder, non? É dicir, os grandes periódicos, non? E ao mellor alonxáronse do que era o estado de opinión do cidadán, non? Da rúa. Ademais foi cando se forjou, perdón Eduardo, se dixo, foi cando se forjou a famosa frase de Felipe González de a opinión pública e a opinión publicada, que creo que foi moi acertada esa apreciación e que demostrou que unha cousa en ese momento era a opinión pública e outra era a opinión publicada. Bueno, non cabe dúbida que pode existir unha certa instrumentalización das enquisas ou dos resultados das enquisas nos medios de comunicación, non? E de feito, eu recordo de que algunhas enquisas poden poñer como titular uns resultados determinados e, sin embargo, un mira os datos correspondentes á ficha técnica desa enquisa e un, si está un pouco informado da cuestión, non lle dá credibilidade, non lle dá credibilidade porque mellor está feito cunha muestra moi reducida, que é imposible a partir de aí deducir, atribuir escanos por provincias, por exemplo. En ese sentido, eu teño que dicir que a lei electoral contempla, e ademais é obligatorio, de que nos 15 días anteriores todas as enquisas que se publiquen teñen que incluir unha información de carácter técnico para que en principio o conxunto dos ciudadanos ou aquelas persoas que en todo caso entendan deso podan evaluar a credibilidade que pode ter esa enquisa, non? Eu recordo que quizá en ese sentido todavía non existe unha cultura de cumplimento desa normativa, non? Si vexo que cada vez hai máis diarios que van incluindo esa información necesaria, pero hasta hai pouco prácticamente ninguna a incluía, non? Eso dá lugar a que se un non ten os datos mínimos para poder evaluar o resultado desa enquisa, pois é difícil saber hasta que punto... O cidadano medio non está preparado para interpretar ese... Sí, para interpretar, porque eu, por exemplo, nesas enquisas do 96 unha cousa que chamaba poderosamente a atención permanentemente era que o liderazgo de Felipe González estaba moi por enriba do liderazgo de Aznar. Sin embargo, logo as enquisas, porque ademais ninguén ocultaba o liderazgo de Felipe González nese momento, nesas enquisas. Entón, se ti analizas máis ou menos dices, como é posible, sabendo como se vota neste país, que se vota en función dun liderazgo, porque seguimos votando en función do liderazgo. A prova evidente temos, por exemplo, en Galicia. O liderazgo de Fraga anula os outros liderazgos de momento. O único liderazgo emergente en Galicia, que foi o de Beiras, foi o único que conseguiu ganar terreos. Entón, nese momento, eses liderazgos estaban nas enquisas, aparecían claro, non estaban maqueados. E entón, aí entraba esa comparación. É certo que o liderazgo é un factor moi importante, pero é que tamén se poden presentar casos a contraria. Casos a contrario de partidos políticos con unha alta valoración de liderazgo e pobres resultados electorales. Quero dicir, que sí é importante, pero non é o único factor decisivo, non? En ese caso, quizá podía extrañar máis, non? No caso particular das eleccións esa. Bueno, deixe intervir a Gabriel. Vamos, sí, por alusións.
eu comenzaría dicindo que ao tan cacareado fracaso das Xerais, bueno, xa Eduardo comentou un artigo de Ignacio Ver, director de Demoscopia, en canto a detección do voto oculto do PSOE, que ademais despois xa foi unha constante en outras eleccións. Pero aparte de eso, o propio, parece que vou facer máis propaganda de outro instituto, pero aquí non me doe dicilo, que o propio Demoscopia publicou en Portugal, porque agora vamos a entrar a analizar unha serie de circunstancias que tamén limitan as enquisas, non? Entón, publicou en Portugal o día anterior unha sondaxe e xa se acercaba o Partido Socialista ao Partido Popular en casi 2 puntos, que foi unha sondaxe publicada, porque aquí, como a lei electoral non nos permite publicar 5 días antes dos comicios, pois entonces estamos partindo dunha información que no tempo está sesgada, no sentido de que... Unha semana antes, non, máis dunha semana, non? 5 días antes, o sea que... Pero que a elaboración de datos, con respecto ao día da votación, teñen polo menos 7 días, non? Exactamente. E aí teño que recordar unha frase do propio Felipe González que decía: si temos unha semana máis, ganamos as eleccións. E eu, comentando sempre estes datos con as diferentes formacións políticas, o propio Partido Popular recoñecía que a campaña do Bulldog, que en principio foi denostada, estaba facendo mella no electorado. Entonces, o propio Felipe González dicía: si temos unha semana máis, gañamos as eleccións. O sea, se foi acortando as distancias progresivamente, si a carreira de fondo chega a contar con 7 días. Entón, que quero justificar con isto? Que, indudablemente, a metodoloxía hai que partir de que a demoscopia e a socioloxía como ciencia son unha ciencia nova e técnicamente estamos falando de metodoloxías novas tamén. Non hai cultura, non é unha ciencia exacta, exactamente, aproveito isto para dicir para que é unha proxección, é unha sondaxe, como a propia unha prospección, que tampouco a min a palabra acertar ou desacertar, non se trata tampouco de un pronóstico futurista de tipo quiniela, ni moito menos, senón eu normalmente solo dicir que para dar unha orientación para saber por onde van os tiros, non? O que pasa é que hai que recoñecer que, primeiro, estamos mellorando cada vez máis esas técnicas, e segundo, que eu quero poñerlo encima da mesa, sexa para os políticos, sexa para a ciudadanía, sexa para os medios de comunicación, eu creo que o que está claro é que as enquisas son recurridas por todo o mundo, entonces poñer en entredito a utilidade das enquisas, en este caso electorais, pois non se sostén, porque sexan calificados como fracasos ou como acertos en outros casos, porque sempre se fala dos fracasos, pero tamén están os acertos, é o mecanismo, a metodoloxía é o instrumento recorrido tanto por uns como por outros, uns para informar, outros para orientarse nas súas campañas e o cidadán para darle unha información máis. Sí, pero casi, bueno, que ademais, cando se realizan estas sondaxes, realízanse en momentos de clímax social, non son momentos de espontaneidade, de naturalidade no cidadán na súa vida media, senón hai sobresaltos de todo tipo. Por tanto, hai urxencias, hai presións políticas, económicas, eso ten que afectar por forza. Sin embargo, como ciencia que é non exacta, como todo, cando se ven o que son os traballos demoscópicos ao largo do ano durante un período de dibuixando tendencias, non? Na población, aí efectivamente hai un elemento de estudio do propio país de indudable interés, vamos. Eu penso que os partidos políticos non han renunciado, fora das campañas, non renunciaron ao uso da enquisa, senón que cada vez a usan máis. E se non a usan outros todavía, é porque todavía entre as súas prioridades non dispoñen de unhos recursos para poder financiálas. Que é un problema. Eu recordo que ao comenzo da nosa xoven democracia, ainda que xa vai sendo maior, ao comenzo da... Eu sei de algúns políticos que recurrían aos astrólogos. É certo, eu sei que de algún que ainda o segue facendo. Siguen activo. Siguen en activo. E recurrían aos astrólogos. De alguna maneira, eses oráculos foron
fueron cambiando hacia esta outra ciencia máis matemática, porque en definitiva estamos na era das estadísticas, e as enquisas forman parte dese fenómeno das estadísticas e da configuración e conformación de como ten que funcionar, de como funciona o mundo agora, que se move por estadísticas que pretenden ser incluso exactas. Sobre todo nos primeiros anos, gran parte de toda a trayectoria de Felipe como presidente do Goberno Central gobernaba a golpe de enquisa, é dicir, o CIS, o Centro de Investigacións Sociolóxicas, era un núcleo de poder fantástico. Sigue sendo. Home, claro, sigue sendo, efectivamente. A proba da caída, do derrube, vamos, da pérdida de poder de Alfonso Guerra foi o día en que deixou de estar nas súas mans os informes do CIS. Alfonso Guerra tamén recurría aos astrólogos, Sí. Pero eu contilles unha anécdota, igual é unha disculpa para ocultar outros asuntos. Nas últimas campañas, nas últimas eleccións vascas, houbo cadenas de radio que non contrataron enquisa para o día das eleccións. Vostede pode dicir, pero que mellor que non tiñan presuposto para facelo. Bueno, claro, non o sei, pero sí que era verosímil entre o espectador, porque como perderon credibilidade, era verosímil para o presentador, para o conductor dese espacio, dicir, mire, nós non lle ofrecemos unha sondaxe a saída de urnas porque están fallando seguido. Pero nese caso eu creo que ese tipo de enquisas, como a que se fan as saídas da voto, eu creo que ese tipo de enquisas son realmente soportes informativos. É dicir, son soportes informativos que te permiten manter a atención do espectador ou da túa cadena durante o tempo no que se produce esa sondaxe, que pode ser máis ou menos real, e aí se produce casi unha lotería, decir, a ver quen acerta. Aí xa hai un certo morbo informativo e un certo morbo, digamos, de captación da audiencia, antes de chegar, digamos, a esas 2 horas definitivas. Eu recordo cando se fixo a primeira vez que fixo Alfonso Guerra, que foi precisamente o gran colocador das enquisas, fixo aquela que dixo, temos 300 non sei cuánto, porque foi a primeira vez que se fixo tal. Fíxose, eso, digamos que institucionalizou a enquisa na España. Eu, nas segundas municipais, eu traballaba na emisora que había en Vigo, que se chamaba La Voz de Vigo, e que agora pertenece a Radio Nacional de España, e ali fixemos un experimento nas segundas municipais, e foi con Entonce Cúbico, Colexio Universitario de Vigo, que xa tiñan un equipo informático bastante interesante. Fixemos unha sondaxe, foi a primeira sondaxe que se fixo nunhas municipales en España sobre as 100 papeletas das primeiras, non das de consulta na porta de tal, sino das primeiras 100 papeletas do reconto das urnas. E tiñamos na emisora de radio, a pecharnos as furnas ás 8, e ás 8:30 tiñamos a nova corporación en pleno, a tiñamos na emisora de radio. Foi un impacto que, bueno, pues saímos en todos os periódicos, a nivel nacional, a nivel tal, saímos e tal, e foi un traballo e tal. Bueno, naquel momento, recordo que o impás entre que pechaban as urnas e que se producían os primeiros datos que non eran máis antes das 12 ou da 1 da madrugada, era un impás informativamente baleiro, de preguntas, de non sei que, de non sei cuánto e tal. Agora, ese impás é un impás non que domina primeiro a sondaxe de saída da porta e logo as sondaxes de tal. E entran os datos oficiais inmediatamente despois que remata ese impás. Eu creo que aí, nese caso, as enquisas son realmente un soporte informativo para nós, para os que facemos información. Temos que facer un corte de publicidade de un minuto e xa enlazamos con este problema das 8 da noite, que para os dos audiovisuales non se crea que nos dá quebraderos de cabeza bastante. Nun minuto estamos con vostedes. Estamos xa de volta na chave, estamos falando hoxe das enquistas a unhas poucas semanas do que será o 13 de xuño as eleccións municipais e europeas e tamén autonómicas nas comunidades non históricas. Estamos falando do problema que é moi audiovisual, non é tanto de prensa, pero é ás 8 da noite que os institutos de opinión, as radios e as televisións nos dan un papeliño como unos media hora antes e nos dicen con esta horquilla é o que pode pasar, non? Pero se decía que eso era un instrumento máis
informativo O que quería decir é que viña ser un pouco absurdo que haixa que emisoras que poden ou medios que poden utilizar as súas propias enquisas pois non as contraten, porque é un soporte informativo como calquera outro. Claro que agora xa hai tantas que con decir fulanos dicen, citanos dicen, cubren, non? Aí podo contar a última experiencia que foi no País Vasco, onde Sondase participou para Telecinco, e entón pois se plantexaba a nivel de todos os medios a utilidade cando os recontos aquí, o que pasa que os recontos oficiais cada vez son máis cercanos no tempo, o sea, antes hasta as 12, como comentabas ti antes, para saber os resultados, e hoxe en día, pois, nas autonómicas galegas, ás 10 xa estaba o escrutinio do 100%, ás 8:30 xa había algún adianto oficial, entón, pois, lóxicamente, as radios, os medios de comunicación, creo que se plantexan a utilidade, o gasto que supón, porque un gasto, aí é o hándicap dos institutos, é ter que pagar enquisadores, estar na calle, e todo o proceso é xente, un equipo para realizar todo o traballo. Entón, claro, se ás 8:30 vamos a ter xa adiantos oficiais ou se pode achegar a información, pois te plantexas a rentabilidade. Pero antes, indudablemente, era o medio que tiñas os recontadas en primeiras papeletas, era para saber, como digo eu, para saber por onde iban os tiros, indudablemente era a utilidade. Pero por que falla tanto de salida de urnas? A salida de urnas casi sempre falla, eu, desde o meu punto de vista, na sustitución dos non sabe non contesta. É dicir, cando unha persoa no proceso sistemático de selección te toca entrevistar cada 5, cada 7, o que establezcas, é moi difícil, poucos institutos, porque apremia o tempo, ter que sustituir a esa persona que non che contesta por un perfil parecido, home, muller de determinada idade, incluso, pois, hai algúns que non en estos procesos, pero que intentan a clase social aparecida. Entonces, ter que buscar unha persoa que te sustituya a esa que non che quere contestar é moi difícil, sobre todo en un día onde apremia o tempo e contrarreloxo de teu enemigo, non? Entón, aí están, nesas sustitucións, non saben, non contesta, por exemplo, onde surdiu a ocultación do voto. Eu creo que existen os profesionais do despiste, tamén. O debatido engano da poboación sempre se compensa, que se eu voulle dicir un voto distinto o que fixen ou vou despistar, eso, por a propia estadística, vense compensando. O problema que distí é máis relevante na medida en que posiblemente, en xeral, o número de persoas que non saben non contestan é máis elevado que en outros casos. Entón, ter que sustituílo en tan pouco tempo é prácticamente imposible, non? Como facer unha operación quirúrxica casi de urxencia en as peores condicións posibles. Entón, danlle máis importancia a eso que lle dicía Perozo, de un señor que foi a votar PP e lle contesta que votou o Bloque, ou, en fin, as combinacións máis exóticas. Normalmente, estadísticamente, está controlado a posibilidade de mentira ou de cambio, vamos a decir, unha cousa diferente a que acaba de facer, non? É dicir, normalmente hai unhos márgenes que se aplican. E as ponderacións dos ficheiros, o sea, normalmente faz outras preguntas para despois saber se esa mostra se asusta verdadeiramente, aí está o recordo de votos, se te sale unha mostra demasiada hacia o PSOE, pois entón tes que facer o que se chaman correctores. Isto é como que mira un cadro, por exemplo, impresionista, desde cerquiño ou desde lonxe, conforme aumenta o universo de población da xente encuestada, etc., fanse máis precisos os contornos, non? Ora, se te achegas moito que te quedas con un cachiño do cadro, o que ves son puntiños de colores, non? Pero, bueno, vamos a ver, en todos os procesos, en todas as enquisas, hai aparte de ter os resultados, digamos, dunha forma bruta, hai un proceso de elaboración. En ese proceso de elaboración hai que ter en conta unha serie de indicadores e hai que ter en conta un conocimiento bastante exhaustivo sobre a historia en ese distrito, sobre as características sociodemográficas, etc. E a partir de aí é cando se asigna ou se presentan uns resultados de carácter final. Pero non é... O sea, a radiografía que lle chega ao cidadán a través dos medios de comunicación é elaborada. É dicir,
sufre varios procesos, non é a instantánea, non é instantánea, pero elaborada, non? Lápiz. De todas formas, eu creo que tamén tiñamos que diferenciar o que é entre enquisa de intención e enquisa de resultados, é dicir, porque a enquisa de intención que se fai, en a intención de voto, o que pode pasar, que digamos que son esas de predicción, ese é un tipo de enquisa, e outro enquisa, a enquisa de resultado, pois na saída da votación e tal, que aí, digamos que o marxen de pregunta é moito máis pequena, é dicir, que votou vostede, votou en blanco, votou a Pepe, a Juan ou a Emilio, pero nada máis, mentras que a enquisa de intención é verdadeiramente máis complicada. Me imagino que aos analistas aí tedes que movervos unos campos tremendamente tal, e o propio plantexamento da enquisa é un plantexamento absolutamente diferente e un plantexamento que incluso a veces hai no que facer, a mí me fixeron algunhas enquisas, na que me fixeron enquisas auténticamente disfrazadas, é dicir, isto é unha cosa que a mí cumpría falar, de como é necesario a veces disfrazar unha enquisa para chegar a un determinado tipo de sondaxe real. É dicir, a mí me teñen preguntado, pues, empezar preguntándome por el tipo de xabón que utilizaba e non sei que, non sei cuánto, e bueno, esta enquisa para que é? Non, entonces, bueno, pues contestabas e tal, e cando te dabas conta, al final comprendías que o que estaba facendo, cando chegabas a saber por donde votabas e que o que votabas e ti a quen votarías, se, bueno, el jabón, el non sei que e non sei cuánto, o se corresponde con que están aproveitando unha empresa de deterxentes que quiere facer un sondaxe de mercado para que lle salga gratis a enquisa da resultado político, pero en realidad o que ves es que ante a desconfianza do personal, pois e creo que aí tedes que traballar absolutamente con elementos complicados, non? É moi complicado, como dicía antes Eduardo, son operacións de urxencia, porque son varias, dependendo da toma de contactos que faz ao cabo do día, 12, 4, 6 da tarde e depois o das 8, e entón, pois, desde diferentes puntos e todo o tratamento que pode haber, pois eso, da correspondencia, da ponderación, do axuste, en definitiva, da mostra que extraes con respecto ao que se vai producir, non? Porque esas sempre, as de resultados, suelen ser acertadas, aí hubo moi poucos errores. O sea, as de reconto. As de reconto. As de reconto. mesas. Por eso, es que diferenciemos, digamos, a la hora de ensuciar o tema, porque as de reconto, a horquilla, 2 para arriba, 2 para baixo, esas foron case que sempre, esas foron acertadas. Os institutos están dando, as de reconto están dando con dato pechado, sin variación, non as de salida de urnas, que aí sí que dan todas horquilla, e aí as variacións, o resultado é bastante real. É o que quero decir, por eso diferenciaba eu as de intención, que é outra cousa. De todo tipo de enquisas, as máis problemáticas son as que se fai na saída dos colexios electorais. Eso nunca está metodolóxico, sí. Gabriel, por que se fai eso que comentaba eu? Perdona que faga de preguntador. Isto é a casa. Polifacético. No, por que se fai eso de ao mellor nun mismo cuestionario mezclar unha serie de cuestións? Por lo menos a mí me sucedeu, non sei se é habitual. Home, ti mesmo dixeche xa unha explicación. Se pode aproveitar determinada sondaxe para ao mellor coller información sobre un determinado produto ou determinado comportamento, un estudio de mercado, e aproveitar e meterlle unhas preguntas de carácter electoral que, bueno, pues que tes un seguimento, como dixeches ti, que se esvalen, ¿no? Cada 3 ou cada certo tempo. Hai que partir de que os traballos de campo son caros, entón, pues, unha explicación podía ser esa, outra explicación pode ser a propia mecánica do cuestionario, é dicir, introducir ante a reticencia que ten a poboación a preguntarlle sobre temas electorais, pois disimular, facer unha entrada máis suave, non con xabón, por pero ese caso non o coñezo, pero sí con outro tipo de preguntas de carácter xeral, de opinión pública sobre temas cotidianos ou de actualidade, para despois ir penetrando, incidindo no de carácter político. A mí me pareceu naquele momento, como que aí pensando no tema, me pareceu naquele momento, digamos, unha fórmula tranquilizadora do entrevistado, non? Te chaman a túa porta, aparece unha señorita. Un pasado dentista antes de... Te importaría contestarme unhas preguntas? E din, bueno, pues non. E entón te pregunta, e vostede que perfume utiliza? E non sei que, e non sei cuánto, e logo te din, e a quen votaría vostede? Entonces, Fais unha selección así moi
forte da xente que vai realizar as encuestas ou... Sí, por suposto, é que todo influye, todos os pasos son cruciais, que isto é como a cociña, non? Se os ingredientes, se non mercas ben na plaza, se non tes bons profesionais, se non faz ben mezclas ben os elementos, non se sale ben o plato final. De todas veces, é unha reticencia que dice Perozo, o que estáis falando sobre a encuesta política, eu podo entenderla no País Vasco. No País Vasco, que é unha situación política, bueno, a que, non? Tino, e máis que en Galicia, que chegas a un sitio, vive aquí don Manuel González, e para que lo quiere vostede? Non sei, De todos os xeitos, eu penso que esa cultura vai cambiando, Eu teño que, aí, se me permites, Eduardo, desmentir un pouco esa idea... Si seguimos con tópicos do século dos tópicos do galego que sube e baixa a escaleira. O galego participa e é moi colaborador no tema das enquisas. Nós estamos facendo enquisas en outras partes nacionais e temos máis reticencias a lo mellor que no caso de Galicia, non? Entón, esa especie de sube e baixa do galego non é tanto... Son 9 anos os que vamos facendo enquisas periódicamente en Galicia e non nos atopamos. Ao revés, é bastante colaborador, o galego é bastante colaborador nas enquisas. Ese tipo de tópicos está asociado tamén a aquel que foi un feito hasta fai pouco, non? O asentismo do galego na política, a abstención, non? Tiña unha das tasas máis grandes de abstención comparado con a media de España e con outras comunidades autónomas. Sin embargo, xa desde fai bastantes anos ten unhas tasas de participación similares ao resto. E hai posibilidades de cambiar os estudios, é dicir, non facer encuestas, facer outro tipo de utilizar outro tipo de ferramentas ou non hai máis que esta? Sí, non, por suposto. Bueno, vamos a ver si para dar resultados para facer unha perspectiva de posibles resultados electorais, non. Ahora, si é como elemento ou instrumentos de apoio para a elaboración de estrategias políticas, sí, e se utiliza moitos outros. Moitos outros, sí. Moitos outros, claro. De feito, o día D, que será o 13 de xuño que ven, pero sí, é un momento do espectáculo, da performance, tal, non sei que, pero non é realmente a efectos de... A sentencia está dictada, e o que haxe de suceder é un problema de intriga ao largo da xornada por parte dos medios de comunicación que establecen ese espectáculo ante a opinión pública, en fin, e todos disfrutamos dela. Pero son eses estudios que se realizan antes da campaña e durante a campaña, é dicir, que son xa durante a campaña hai un montón de elementos que están decididos. Sí, de feito, a campaña, como decías ti antes, efectivamente, decía Felipe González, si dura unha semana máis... Pero aí porque os sondeos xogaron en contra do PP e a favor do PSOE. Que aglutinaron... Hai un elemento... Eu lembro, nas últimas eleccións autonómicas de Galicia, por exemplo, o Partido Popular prevíase unha perda de máis de 30.000 votos na zona sur de Galicia, na zona, sobre todo na área metropolitana entre Vigo e Pontevedra. E ademais, na zona de Ourense tamén se preveía un descenso bastante importante, e sabíase, nos dous casos sabíase que era un segmento da poboación entre determinadas idades, xente moza, novos e tal. Aí houve, evidentemente, o que houve que propiciar foi un cambio de estrategia hacia ese sector da política, e recuperouse un montón nunha semana de campaña. Si é certo que decía Felipe González, é dicir, durante a campaña, pero xa os elementos fundamentais están decididos. Ora, aí caben hacia esa zona oscura que só aparece o día D, non? Cambiar esa tendencia do non sabe, non contesta, a indecisión, etc., cambiarla, utilizando. O efecto... Incrementar a participación, efectivamente. E o efecto boomerang a veces, o efecto de lanzar unha determinada idea estadística de ganar, de tal, é o que dixo alguén, non sei se ante o micrófono pechado ou xa na propia tertulia, ese efecto de que a veces unha enquisa pode propiciar un cambio de voto en contra da enquisa. Claro. É dicir,
Podría falar dun caso que, bueno, creo que non procede. Un grupiño social, pero non creo que unha población con entidade non creo. Unha sondaxe... Ti falas dunha pataleta, vamos a ser... No, eu falo, mira, dunha sondaxe importante nas últimas municipais de Santiago de Compostela. Eu estou convencido, que eu estaba naquela campaña, eu estou convencido que unha determinada información que apareceu na cual o Xerardo Estévez barría con 17 concellais, propiciou que se perdera a maioría absoluta. O sea, que é o mesmo caso do PP das 96. Eu estou convencido. Eu estaba naquela campaña, eu traballei nesa campaña, fui o director de imaxen desa campaña. O día que vin aquela publicación, non dixen perdimos a maioría absoluta, pero dixen isto nos vai facer unha putada tremenda. O que adoita ser un erro, que están superando casi todos os líderes políticos, é eso de proclamar a maioría absoluta. Sempre se fala de maioría necesaria, aparte de que o termo absoluto pois provoca un recitamento, etc. O fallo de Fraga convirtiu o que era unha victoria anunciada nas eleccións autonómicas do ano 86 por un escaño que lles faltou para conseguir a maioría absoluta, pois que él proclamaba a maioría absoluta. Temo a maioría absoluta en todas partes, por toda Galicia. Pois casi convirte psicolóxicamente, ao menos, o que foi unha victoria contundente, casi converterlo nun fracaso. Casi nunha derrota, sí. Daquela había 70 diputados. 71. 71, e eles estuvieron 35 e a maioría está en 36. Se quedaron a un escaño. Abrallado José Luis Barreiro, final e... Pois é o da enquisas que anuncian grandes maiorías e todo isto non... Eu recordo que aquela... Mellor é porque incentivar a xente o esforzo, non? A dicir, o que son os agentes electorais de cada organización política, incentivalos no esforzo. Eu recordo que, lle fixen unha pregunta a Barreiro na roda de prensa de San Caetano cando deu o resultado e dixen, bueno, entón, porque era tal el ánimo que tiña, que claro, tiña esa pregunta máis fácil, entón vostedes perderon esa elección. E entón Barreiro quedouse así, quedouse como dicindo, bueno, non perdimos, ganamos, ¿no? Pero claro, como estaba dicindo de tal maneira, e fixen aquela pregunta aquela noite, e es que tiñan conciencia de haber perdido por non conseguir esa proposta que estaba. Pero eu o que dicía era, non sei, vos os sociólogos eso tedes visto, eu creo que ese efecto boomerang creo que se produce. Sí, se produce. De todos xeitos, a doutrina, polo que eu sei, establece que non influye enormemente. No caso dese tipo de filtracións, quizá o que aparecen así resultados que a veces despois son moi desproporcionados. Habería que ver como apareceu, se apareceu en unha quisa máis ou menos formalmente exposta no medio de comunicación, aparece como un dato aislado que sirve para generar algo de polémica, ¿no? En ese sentido, é importante facer hincapié en que as enquisas que se publiquen en período electoral cumplan o disposto na normativa electoral, non? Por lo menos para saber sempre cal é a referencia a validez que poden ter eses datos. Se sospeita que influyen, porque teóricamente, bueno, teóricamente non, según a lei, ti desde o domingo anterior, creo que é, o sea, son 5 días antes do peche da campaña, que na práctica ven sendo o último día, o domingo anterior á data das eleccións, xa non podes publicar. Ende que está publicando en Portugal agora, pero bueno. Aí eu tamén iba a... Que parece que o legislador intúe que sí que influe. Claro, pero unha cousa é que podan influir e outra cousa é que decidan os resultados, non deciden os resultados en ningún caso. Poden influir, normalmente teñen a utilidade de reforzar xa a predisposición de voto, non? En todo caso, en algúns pequenos sectores de voto indeciso decidilo, non? Pero non grandes modificacións. Exactamente, eu comparto totalmente a opinión de Eduardo, contestando un pouco ao compañeiro Perozo, que a influencia das enquisas, a doutrina, hai autores que comentan que sí que tengan unha influencia, pero non hai un acordo, co calo a cousa desde o punto de vista teórico queda en empate. Non está demostrada nin a influencia ni a non influencia das enquisas. Eu, desde logo, quedome que as enquisas o que aportan é unha información engadida.
é unha información que para tanto para os políticos, para os medios de comunicación, e en canto, volvendo sobre o tema da influencia, está claro que hai de feito, as enquisas detectan un voto decidido, consolidado, e onde poderíamos falar dos efectos das enquisas en esa bolsa de abstención e indecisos ou persoas que non che contestan. Se estamos falando de que non está demostrado a influencia das enquisas e estamos falando dunha bolsa dun 30%, o sea, o efecto xa desde o punto de vista numérico de que podan ter as enquisas redúcese, aínda que indudablemente eu non discuto que poda, no caso de Santiago, exercera unha influencia ou que a xente estuvera unha expectativa ou que xenere un determinado comportamento nesa bolsa de abstencionistas. Eu, Gabriel, vamos, penso tamén un pouco que depende do ámbito e da expansión, é dicir, non é igual pois non sei, o que poda suceder unhas europeas que hai unha circunscripción única que o que poda suceder nunha nivel nacional, unhas autonómicas, e non digamos xa nunha pequena cidade, unha cidade media. Eu creo que a influencia nese caso estará en función precisamente de maior influencia sobre o menor ámbito do electorado, non? Non se discute que pudese influir no caso de Santiago ter facer unha tendencia. Que eso, e eu creo estou convencido de que as enquisas hubo un momento no que se estuvieron utilizando, e non sei se agora, utilizando como elementos de utilización, de inducción al voto. Despois as enquisas teñen un elemento moi curioso que se trasluce a cara fora, que son un símbolo, son un signo de poder ou de capacidade de. Dicir, é un prestixio dicir que a túa organización política dispón dunha enquisa, etcétera, tal. Dicir, de feito, cando chegan os grandes resultados finales dunha enquisa, se reúne o Sanedrín da organización e tal, aquelo parecen os papeles do Pentágono, non? É unha historia terrible. E logo, un líder que comeza a ir para arriba ten que decir de vez en cando que os sondeos que nós estamos realizando, cando a mellor non é certo, e pode ser certo, porque realízase moito sondeo por teléfono, que van marcando unha tendencia moi ambigua, pero moi eficaz a hora de ir movéndose pola vida política. Ten ese toque máxico tamén todo o mundo. Por suposto, a parafernalia tamén, a utilización boa e a utilización mala das enquisas. Pero o que quería deixar patente é que a máxia, a maravilla das enquisas, que non nos podemos esquecer que estamos facendo pronósticos con mostras que de 800.000 casos ou 2.000 referidos a poboacións de 2.900.000 persoas. Entón, fixadevos na maxia que ten, o efecto que non se pode discutir, desde o meu punto de vista, por suposto, esa utilidade, o que non hai método mellor, porque non podes ir o sufraxio último é o que che vai dicir o resultado, pero comparativamente é un proceso que implica todo. É realmente algo casi que esotérico. É dicir, despois da bola de un momento que de pronto o astrólogo, a carta astrolóxica do líder. É casi que esotérico, non? Porque de pronto a veces se ten comentado, decir, bueno, que es unha verdadeira putada que colles con un muestreo sabes o que decide a ciudadanía en completo, decir, caramba, fagan unha gran enquisa e nos evitamos ir todos as urnas. Hai autores que denostan as enquisas precisamente por acabas de comentar. Tampouco se pode creer tanto porque contaba antes unha anécdota, os políticos non deben de creer tanto por contar unha anécdota antes na base, verdade, que despois, se o resultado non te acompaña, despois te quedar a cara mal, non? Claro, eso... O mundo da política é o mundo da empresa, é dicir, a final de ano hai que facer balance. E se hai beneficios, vai ben o asunto, senón parten xa cara os accionistas, vamos, non? Cada un ten que responder diante. Mira, teño futuro as sondaxes a medida que avanza todo o mundo da informática e nos vai permitir saber o resultado electoral no momento... O voto electoral. O que acaba é coas